Asuntos en Directo. 13:37 minutos da tarde. Como estás, Pili? Aparte de guapísima, tan gracias. primaveral. É que xa ven a primavera. Xa ven aí a primavera, entón a sangre altera. Ai, que intrigada estou, Rocío, esta tarde. Por qué? Ai, quero ver como quedou parada, chica. Bueno. Quero ver como quedou parada. Ai, é que claro, temos que lembrar a xente que parada colleu un vicio isto de cada vez que ven asuntos, pois quere someterse aí a un cambio radical a cegas, porse nas mans de María. Bueno, aí está. Bueno, mal non se lleve, non? Ademais non fala, parada non fala. Entón debe estar aburrido aí con María. Madre mía, con que cambio nos sorprenderá María con parada, que lle faría? Pois non teño ni idea. Uf, madre mía, bueno, o descubriremos nun ratiño. Por certo, sabedes a quen temos esta tarde aquí tamén, non sei se chegaría xa, tío Biches, a David Zamor. Chegou a David Zamor, claro que sí, que o vamos a ter esta tarde, que nos vai falar da súa nova obra. Claro que sí, que está de estrea e vai a compartir aquí con todos nós esta tarde na Televisión de Galicia, onde moito ollo os que teñen así un pouco de medo con estas cousas que collan a mantiña na casa, porque Pili, os estreamos sección do outro lado, chamase, onde imos falar de que pasa despois da morte, aparicións, cousas raras que, en fin, aquí en Galicia temos moitas lendas neste sentido. Eso Pili. é verdad, pero para eso temos nós o teléfono do programa, por si a xente quere entrar e decirnos si tuveron algunha visión destas cousas ou cruzaron un túnel, eu que sei. O que sexa. A ver se me entende. 610 772255. Chamen ao teléfono do programa si lle sucedeu algún fenómeno paranormal. Compartan as súas historias, porque aquí en Galicia temos moitas delas. De feito, hoxe queremos deternos nunha das máis famosas en Salvaterra de Miño. Aí hai un lugar que se chama Porta da Inquisición, onde dende sempre se di que ali suceden cousas sen moita explicación. Enviamos aí a Belén. Isto é só un pequeno adianto do que ali, Pili, nos atopamos. Mirade. Hay la presencia de un hombre. Está la señora justo ahora, se ha puesto detrás de tu espalda. Aquí hay dolor, sufrimiento y, bueno, no cosas demasiado buenas. Buah. Pel de pita, verdade? Non sabimos a investigación completa. Aí estaba Meiga Julia con Belén. Logo veremos o documento completo, que non ten desperdicio, Pili. Ai, Dios mío, estou deseando velo, de verdad. Sí, e sobre todo a xente da zona, o que dixo Pili, o noso teléfono do programa, e compartide con nos as vosas historias. Un día tamén que estamos moi contentos porque, Pili, estamos ás portas da nosa gran final. Ai, bueno, xa estamos dos nervios, de verdad, pero desexando xa a saber quen é o gañador da nosa Quero Ser Artista. De feito, este domingo é a derradeira oportunidade. Bueno, quizás non tanto, logo vos conta Pili unha sorpresiña ao final do programa, pero se teremos a nosa final semanal de Xuntos Quero Ser Artista. Bienvenido, Manel Mosquera. Hola, Manel. Belén Puime, Javi Sánchez, que tal, rapaces, como estades? Que tal? Uf, con moitas emocións. Despois de ver tamén o tráiler do que vin outro día, estou así un pouco como ata nerviosa por contarvos o que pasou. Teño moitas ganas. Eu de verdad intrigada de ver todo eso, Belén. Intrigados, e a palabra como intrigados estamos. A ver, temos un oco aquí, xa o vedes na mesa, porque José Manuel Parada, a ver, son as 4:20 da tarde, eu quero conectar aí co set de peiteado, porque, a ver, María Parada, eu entendo, non, Pili, que estas cousiñas levan tempo, claro, pero que temos que arrancar o programa. María, como vai a cousa? Está de ready para verse o cambio de parada? Que facemos? Todos están falando, o cambio No, é que xuntáronse dúas persoas mudas, Sí. María, ti estás xa ok para traer aquí a Parada e ensinarnos o que lle fixeches? Estamos acabando. Xa o pobre está desesperado. Leva toda a Levo semana. moitas horas aquí. Mira, non desayunei, non comín, pero eu confío en María. Dice que vou a quedar como un príncipe. Vai quedar espectacular. Vamos, Parada. Vamos para lá. Venga, vai quedar espectacular. Teño ganas de Pero un aplauso para Parada, por favor. De ser
nosa María que facemos aquí traballar en domingo pa porte guapo, parada. Mellorar eso é moi difícil, Sí, home, a verdade porque que eu pusimos cando o me listón quito a alto. camiseta gano moitísimo. Eu só lle fixen na cabeza, non lle toquei o tronco. O resto para nada, o resto nada. Nada. De aquí para baixo. Traballamos na cabeza toda a mañán desde as 11, desde as Madre Mía, 11. Pili, que lle faría no pelo esta Eu non muller? sei. Vades quedar flipados, Sí. flipados. Sí, pareces tío. ¿Cómo estoy? ¿Estoy bien? ¿Qué te parezco? O que non faga eu por xuntos e por Galicia. Esto en Madrid non o conseguiron nunca, non o Madre conseguiron. mía, o pelo branco, parada. Precioso. Estás espectacular, Sí. ¿cómo lle queda? Gusto, che. Moi guapo, sí, A Pili señor. nunca vin así tan lanzada, parada. Estás Esta guapo. noite quédome no teu pueblo. Veña, vai, que onde E queiras. paseamos por a rúa principal, Exactamente. collidos do brazo. Exacto, vamos. Alba Navarro estará toda a tarde. A teremos máis no escenario de xuntos. Dormindo só 2 horiñas que durmeu esta noite. Bueno, pero de verdad que lo hago con todo el gusto del mundo, porque me siento no se como en notó, casa, me no se tratan notó. genial. Unha profesional, unha profesional. Grande, vemos nada en un gracias. ratiño. Un aplauso para gran Alba Navarro. Un luxo tela sempre aquí en Xuntos. Que enerxía, verdad, José Manuel? Que ven empezar así a Qué tarde bonito un domingo. domingo. A veces o domingo como aburrido que ya Sí, llega o lunes, estás en pero aquí estás moi feliz. Sí. Mira, a ver, Gustache todo de min hoxe, Ven o teu marido a buscarte hoxe ou non? Pili, se queres marchamos. Que non veña, hoxe que non veña. Marchamos, si queredes quedar sós. Non sobrades, non. Mandaban chiviquiños a ti tamén, Elena, Pili. que Elena conozco a... Sí, Elena é maravillosa. Bueno, sí, que é unha gran seguidora Que miña. e filloas aparte- grandes, eran gigantes as Eu filloas. teño que decir que proveinas, sobre todo as que fixo Elena, están espectaculares. Ai, que boa pinta. O sea, que nos trae unhas A pouquiñas mí, para aquí. que me trae aí, Noé. Bueno, dicíamolo ao comezo do programa, estaba do venda aí tamén, que hoxe, rapaces, caedes en que o último xuntos de domingo de inverno? Non me digas. Que a semana que ven estamos en primavera xa. Sí. ¡Qué ben! ¡Qué alegría! Non sei. Que vos parece a nova estación? Manel, ti eres de primavera, gustache máis o frío? Xa estou sentindo Bueno, no, a verdad que aguanto mellor o frío que a calor, pero é moito máis bonita a primavera e de aí para adiante tamén. Na primavera non fai calor. Bueno, Na primavera Es ainda un se está aburrido, ben. Manel. Primavera. A primavera como que Hai non xente sei. que fan do inverno non aguanto con ela, o mellor é a primavera, xa se pode facer Pero cousas. xecho, Empeza pero xoves, as non? alerxias en primavera, sí, as alerxias O son 21, peligrosas. o 21 que naceu a miña filla, si empeza o xoves que é a miña filla de Pois mira, cumpleanos. o a mí xoves. encántame porque, claro, ainda non ven o calor, como decías, ainda non ven o calor, pero sí que empeza a agromar todo, é un momento fértil no que empeza todo. E os días son máis Os días son largos, máis xa Pero empezará que a somos empezar alérxicos, tamén. pasámolo moi mal. moi na mal, eso é primavera, verdad, sí. eso é verdad. Sí, claro. Eu O tamén. polen, esas cousas. Pero tamén- E despois hai xente que se deprime na primavera, hai moitos Sí. problemas psicolóxicos. Claro. Sí, bueno, porque de depresión. repente todo está feliz e igual Ti non. E me gustame moito que cambian horario. Sí. Entonces os días Claro. son máis largos. Que xa se empeza a notar, Eso sí. Bueno, decías, este tema das galiñas, tenme tola, Pili. Esto de que o dos papéis pras galiñas... A mí parece unha chorrada, patelas. falando claro. E si ven a gripe, Pili? Que gripe, E si home? ven a gripe? A gripe eu vou toda a vida. Hai que facerlle o control. Sí, o control. comprarlle uns clines, muchacho, comprarlle uns clines. Si queres levámoslo ao veterinario, Tamén. poñémoslle chip, Bueno, tamén. algunha persona había que levar ao veterinario, Sí. E non a levamos. Pero mira, hai normas, hai leyes que en vez de facilitar as cousas complican. Sí. Están abandonando moitos animais porque non se poden facer cargo deles. Outro día eu na basura encontreime 4 tortugas abandonadas. Que cando preguntei, dice, é que claro, si te pillan con esas tortugas que non teñen os papeles, entonces é mellor abandonar os animales. Eso non pode ser. E cos perros, cos gatos está pasando moito que por os problemas que esta lei que é tan restrictiva, Sí, pois, pero aquí o das Claro, galiñas, que máis que te dará ao fin ter e ao cabo todo media mundo dúcia que non de ten unha- galiñas na casa que para non ten consumo unhas propio. galiñas. Además, se Manel. ponlle, se tes que Hai un refrán moi bonito que di: quen teña forza no brazo, cabe e plante en marzo.
Anda. Moi ben. É que, Claro. é que marzo... Eu xa non ia. Claro, pero está moi ben tirado, E claro. tamén Non marzo... as coitei nunca, ves? Rapaciña, non pode decir, eu non sei, o meu pai sí, non sabes porque non o fixeches nunca. Pero se pos un pouquiño de atención, seguro que fas cousas máis complicadas e non tes problema para facer. Probablemente. Bueno, manada, que e non te outra- vexo e a ti outra echando intriga- patacas, Eu tamén. Con Non te ese vexo pelo saltando branco esa ideal. salsa. Bueno, e outra intriga destos días que veñen, porque víamos aí a Padín, que sí que estamos falando da primavera, pero a chuva que non nos abandona, bueno, pues que tempo teremos nesta Semana Santa, pros días festivos, que máis e que menos, pois igual ten plan, non sei, cal é o voso plan así para xoves, Vernes Santo, o que ides facer? Eu quería ir ás procesións. A mí gusta máis o domingo de Ramos. Viernes Santo. A procesión da borriquita, ¿no? Ca palma, que bonito. Eu sempre vou todos os anos, pero este ano non vou a poder ir porque estou aquí xuntos. Ah, que peniña. Pili, pero con nos... Claro, é que hai que Vas a lembrar estar que moi teremos, ben Pero con teremos vos programa paso en directo. genial. Pero por Podedes unha traer boa un causa. sacerdote aquí que bendiga o ramo da a palma, o olivo. Bueno, vai deixar de chover, señoras e señores, voten. Moi ben. Ai, que ben, Sol, ben. Que chegue Ben. o sol xa, por favor, que saia xa o sol. Flores... Aleluya, Dios, por Dios. Dios. O mundo como este plató, todo colorido. E xa que Maravilla. estás tan refranero, Sí. dicen sempre, la primavera, la sangre altera. E como decías tío, nariz tamén, porque chus. Claro, eso, pregunta importante, xa o lanzaba antes parada. A primavera inflúe no estado de ánimo, porque, a ver, por un lado, claro, estamos dicindo que ben, bo rollo, tal, pero, por un lado, sí, o sangue altera, pero logo estás toda astenia primaveral, non sei, vos de que team sodes? Eu son... Astenia. Astenia, non é? Astenia. Astenia. Eu son de team que alteras a... E máis, todas as parellas que eu tiven, namoreime delas en primavera sempre. Son estacional. Eu la namoro sangre con esta altera. estación. Ai, que bonito. Está a caer o próximo. Claro, porque na primavera cantan os paxaros, Non hai me o digas que non, cuco, a non me digas que non che cambia o humor na primavera, por favor. claro. Tes ganas de salir, tes ganas de arreglarte, Sí. vistes colores, pones... Ai, a ver, ai, a ver. Falando. Espera que ver. Garabanciña! Claro que sí, boas tardes. Claro, falamos de primavera, De falamos de alterar o sangue. alterar o sangue, la co seu Subvención. vestido verde. A ti que tal se senta primavera? Boa tarde, Garabanciña. Pois a min, fantásticamente. Uy, eso hai Pero que verte. primavera, verán, bueno, todo. A Pili. Non, é que xa se... Subirle a Bueno, tensión, ademais encántame porque non estás vexote nada así picadiña comparada polo tema do cambio. Home, porque me estropeou o cambio de look antes. Sí, Que queres bueno, que che pero diga? tú estás todos os días, eu solo teño o compromiso de ver unha vez o mes. Veño unha vez solo cada mes. Entonces tú mañá, pasado, outro día podes facer. Sempre igual. Ai, bueno, que Muller estamos falando de garbanza. que a primavera sangre altera e aquí Garabanciña veu disparada a mesa, pois non sei por qué. Hombre, porque xa sabes o que me alteran últimamente. Algo me temo. Bueno, es que outro día de mostaza, hoxe de rayas. Claro, unha non é de pedra. Pero Garabanciña, que estás moi lanzado últimamente. Que manel non está no mercado, Garabanciña, de verdad. Bueno, xa vos dixen outro día o do menú que... Home, a carta sempre se pode mirar. Ponse roxo, ponse roxiño. Pero a ti vai che ben no matrimonio. Bueno, tampouco teño que falalo todo aquí, Manuel. Bueno, pues despois lo hablamos, vale. Vale. Bueno, Garabanciña, como ves a parada? Ahora xa en serio, o seu cambio ver. de look. Teño que decir o Ti que que eres unha muller opino E a deste. verdade. Está guapísimo. Garbanziña, que riquiña. Home, si diga Garbanziña. Que rica era. É que encántame, porque ve a primavera ponos a todos contentos, Eu Garabanciña unha está pelota. contenta, si está un Eu pouco estou pelota, non sempre sei por contenta, qué. Rocío, non sei que decides. No, bueno, hai tes días, fina, tes días, pelotas. é verdad. Bueno, pues con este borrollo, con esta alegría que vos parece primavera e a estación das flores, como as que trae Pirio no vestido. hoxe E das picaflores. E das efectivamente. Que non se vai enamorar con esta canción, a min que encanta. Este de presuntos implicados, Sí, non? qué Qué bonita, qué Unha das máis bonita. bonitas de presuntos implicados. De Sole. Bueno, 4:10 minutos da tarde. Chegou o momento de recibir neste plató de xuntos a un dos mellores cómicos que temos no país. Un home que a última vez que estuvo aquí en Xuntos estuvo a piques de rachar esta mesa despois de subirse nela. En que mood virá hoxe o gran David Zamor? Descubrirémolo agora. Adiante, David Zamor!
Benvido. ¡Qué alegría! ¡A directora que sí! ¡A mesa non rompe! Hasta que la rompa non pare. Ven, esa es tradición. ¿Qué tal, amoriño? ¿Cómo estás? Parada, quedaste estupendo. Sí. Ahora eres gran parada. Vai pasarme un bus a parar diante túa. Dísome un pasariño que vos vistes antes, Na pode ser? peluquería. Coincidimos moito ali, vamos á mesma. Ah, moi ben, moi ben. Bueno, ven, xa estaba aí o equipo de dirección, xa mirando a mesa con medo. ben. Que alegría ter aquí a David A Zamora. mesa cada día está mellor. Tengo que dicir, da outra vez a xente sofriu porque eu subín, eles non sabían, e eu tampouco sabía que iba a subir, pero hoxe está Mira, ti mellor. cada día medras máis, non? Ou os tirantes. Eso quería saberlo, tío. Tenemos que estar en horario infantil, tío, por Dios. Eu encollo e ti vas para arriba. A ver que hai, por Dios. Que ben, que alegría recibirte, David. Un aplauso para todos os pequeños concellos, aldeas, parroquias que organizan unha programación cultural chulísima e a todas esas señoras, porque sen señoras non hai teatro, que van a ver as obras. Aí, Belén, aí. O público da cultura son señoras sempre. Claro que sí. Bueno, pois aí temos esa superestrela de David Zamor, Go Home, o próximo xoves aí na estrada. Eu teño que confesarche algo que me está producindo un pouco de inquietud, querido David. É que todavía non coñeciches a Garavanciña, creo, Ai. non a biches Non aínda. coincidimos. Que é Non unha perdeches señora, nada, non a ver, unha perdeches señora que nada, ten xa por che digo. costume agasallar coa súa presencia Vamos os deixar nosos invitados e todavía non apareceu por aquí e pareceme raro. Vai no papar. Vai no papar. Sí, non sei. Va a ser unha experiencia para ti única. Claro, tía, eu é que Aquí xa está. dicía. Xa Hombre, David. Mira como baila. Xa dicía eu, porque, en Hola, fin, hola. Garavanciña, non sei, tes aquí a David. No, claro. Mira qué amor. Hombre, Ya pues pasa ningún de edad. capitán de Detalle, ningún Rocío deberías saludo. me presentar a David. Pois David, Hombre, Garavanciña, perdón, Garavanciña, ponme David. levantar. Levanta. Permíteme que... Un placer, un placer. Que me ruboriza. Bueno, que che parece o noso invitado de hoxe que con Marlene outro domingo estiveches aí bailando con David. Con Que- David. Eu prometo non desnudarme tanto. Xa vou aí na casa, perdón, que hai señores ainda preguntando se volven Marlene hoxe. No, hoxe tô eu, perdonadme. Bueno, que Garavanciña, primeiras impresións do noso invitado. Pois que vou dicir eu de David, por favor. Ai. Non teño palabras para este rapaz tan Pois- guapo. Bueno, gracias, E Garavanciña. fortachón, e alto. Teño días. E Pero, bueno. pero Garavanciña, mira esto que é Tinder de repente, sabes? O sea, xa... Que é eso de Tinder? E Manel, que o tes aí, ahora que pasa? Manel, Bueno. nada descartado. Está sufriendo. Hombre, a ver. creo que Hace non son 5 minutos moi competencia. bien. Ahora vino el guapo. Dios. Non sabe nin o que quere esta muller. No, creo que sei no, por que vale. ven. A ver, Manel, non decías de estar casado e non sei que, pois... No, eu nunca o dixo Rocío que estaba ocupado. Eu non dixen nada. Vale, que conflito. Eu non dixen, eso dixo Rocío. Non me fagas escoller, Manel, que tengo este chicarrón aquí, Dios mío, que vou facer? Bueno, Garavanciña, Non vai tomar un facer pouco nada, aire, antes que de- beso vai a tu descansar, poquinho. a ver si refresco un pouco fora. Sí, efectivamente. Vai a contar un garbanzos. refresco. Tempo a todos. Un refresco ou algo para a nosa Que dé Garavanciña. unha ducha de auga fría, creo que Moito lle non, a ver se vai ben. facer humus, por Dios. Ahora non se pase moita. ¿Por Madre qué mía. facer feliz aún podendo facer Bueno, desgraciados a tanto? Garavanciña que estamos la vendo aí que se vai a tomar un refresquiño. Vou facer Bueno, que fai. e nos apetece tamén un chocolate, verdad? Así que entiño hasta ahora, filloa, chocolate. Eu xa non creo nada. Apetécenos todo, Sí, verdad? Pero vamos ter eso aquí. No, mira, hay que explicarlle a David. Falta merenda, Aquí sempre falta din cosas de merenda. chocolatada, pero vémola. No plató nunca. Esto no, Claro. Es así, esto no es bonito. Conectas, hay comida, pero Aquí aquí nunca, nada. non se come nunca de nada. Parada que tú veches 4:20 da tarde, Rocío Padín. Hacíanlle un homenaxe tamén a cine de barrio. Pero hubo problemas de última hora porque eu tiña que estar por a mañá en outro programa moi vinculado con este tamén. Estaba en directo e solo podía ir no avión da tarde, a tarde estaba completa Pero e quería destino, que no. estuvese en Galicia O outra vez. destino. Tal millor aquí parada. Vale, lembro Uy, que... que boa está, a ver se queda o pozo. De la Virgen Mexicana. Non revelemos aquí segrediños, David. Quedou deshidratado. Home, tá? Que tanto bailar, non contaba. Bueno, que Pili, os domingos son Aquí así. os domingos é un Non sin vivir, paras, non é un paras. sin vivir.
ti, Comí David? moi fuerte para vir aquí, me parece. O domingo misa de 12 despois xuntos. Eu ca foros do gimnasio tamén, eu xa deime de baixa e aquí estou. Non falábamos antes da primavera e o sangue. Que mellor para levantar o sangue, para levantar o corpo que levantarse a bailar. Vida Non te saudable. pasa. Pero digo, cando vamos dar acabar co carnaval? Nunca. A de vir agosto estamos co carnaval. Ese sí que vendo fillas, non teño problema. E agora ven o entroido de verán, que agora ven o entroido de verán. É verdade. De verán. O chollo é pintarse de algo. Sí, co que nos gusta aquí as Tamén máis. he pensado un troido de verán, vou non dicir, porque aquí temos, claro, aquí houve moita inmigración a Brasil. Entonces nós miramos moito para o Sambódromo. E ali é verdad que tapados non van. E nós queremos copiar. E ti ves aquí as comparsas, os pobres en febrero, ás 8 da tarde en Lalín. Eso non é alegría, eso é baile de supervivencia. Sabes, un pouco de ai. Entonces yo creo que é facelo no verán e se hai suerte, mellor non chove. Igual. Acordaste fai moitos anos cando viñeron as primeiras garotas, que eran garotas á feira do cocido en Lalín. Morrían. Un día de chuvia. Os señores flipaban. Un frío que morres. Era Eles en plan, Sí, esos bikinis, bueno, Total. que eso fío dental ao lado que levan elas son amarres de transatlánticos, porque esa é a mínima expresión. Bueno, Eso fai Madre anos, mía, por bueno, primeira temos vez. que... Como dormes? Ui, como dormes? Si dorme desnudo ou... durmo ben, gracias. Pues durmo espido, porque el link que sí que é moi bo. Ai, sí. Non te tragan tres muller que tampouco. Os calcetins? No, nada. Sin nada. Eu nunca. Para dormir... Bolsa de agua quente. Pili outra vez, non me fagas nada. Non digo, aforro moito en pijamas, é o único que podo decir. Neso nada, non din que é moi bo para a salud. E eu tuvo que ser pola salud. Gracias. Nada, ti, por favor. Un dato que por lle acabas de regalar a Galicia, así gratuitamente, en Xuntos en directo, 4:29 da tarde. Moi ben, moi Eu ben. teño que ser sincero, cara. Sí, Sí, señor. O próximo xuntos van a querer que salgas nunha cama a ver como dormes. Pero levo edredón por riba, cuidado. Ai, que tengo micropilar, Ay, perigo. perdona, Pilar. A ver. A ver, David, cal día fui pior que pior pasaches? O día. Qué bonito, gracias Pilar por hacerme recordar esto. Hombre, un día así, peor. Peña Baixón, 4:29. Así nas casas. No, teño, a ver, un día malo para min. Pasou mal. Para min foi cando España non ganou Eurovisión. Acordades vos aquel ano? Bueno, pues teño moitos días malos no ano, ese é o malo. Eu sei un día que o pasou moi mal. Ui, Ai, sí. Sí, Sí. cando te depilaron. É verdad. De arriba a baixo. Unha vez nun programa depiláronme enteiro a mala fe e enfermei. Temen que ir a urgencia. Sí, é verdad, é verdad. Sí, Sí, porque fixeron moi mal. Sí. No, No, é verdad. é verdad. É que ti sabes que é depilalo todo. Aquí hai moito metro para sacar. En que parte fai máis daño? Todo, de arriba a baixo. Eu creo que a barriga. A barriga. Pero que che deu unha infección. No, Chica, fiebre. Como non te iba a dar fiebre? pero era cera. Foi cera, foi... Cera. Pero mala cera. Pon cera e quita cera. Generalmente as mulleres vamos por cachos. Pero aquí fixeron de arriba a baixo así a machada. E logo que isaste de xuntos, isto é, vamos, un spa. Pero había hoja para min. Bueno, máis preguntas por aí do público. Aí o micro, moi ben. Hola, que tal? ¿cómo imitarías? Como te chamas primeiro? Hola, chámame Pura. Hola, Pura. ¿Cómo imitarías a un galego? Pois, home, depende. Se un calquera, falando eu así, xa sou eu mesmo. Teño pouco que imitar. Mira, pasou unha cousa moi curiosa con eso que dis. A primeira vez que traballei fora, traen un programa en Madrid e tal, e cando viña para aquí, dixo unha persona, pero te ali forzas moitísimo acento, notas. E dicía, home, claro, al lado un de Algeciras e outro de Valladolid, o que máis acento galego tiño son eu. Eso é verdad. Pero, bueno, para imitar, pois mira, isto que ves, creo que me sale bastante ben, non? Clavo. Moi ben. Clavo, prácticamente. Bueno, pois, bueno, está, a ver, non... Imítanos a alguén, David. Non moi vou imitando. Si non é galego calquera. Non admiras a nadie, ti. A Aero Ramazzotti. A ver, imítame a Aero Ramazzotti. ¿Cómo era la canción de él esta famosa? No, ¿cuál era? Si bastaste Si bastasen dos simples canciones para mirar del cielo, puede pasar. Puede pasar. Y hasta aquí, suficiente. Gracias. Estamos bien preciosos. Bueno, público, de momento
Moito está tímido, estás tendo No, está un moi ben. terceiro Aí grado. estades ben, deixas estar. Moi cómodo, moi Sí. ben, non te podes queixar, pero tes todavía unha misión moi importante esta tarde, que é axudar aquí a nosa Pili. Sabes que ten un consultorio todos os domingos que non para de chamar a xente con todo tipo de dúbidas, bueno, logo verás de todo, de todo, de todo. Pili ten moitos kilómetros na vida. Totalmente, a nivel Ten o tacógrafo queimado. Bueno, mellor non falamos en general. Sexual, sin Pili. Si é do que máis preguntan. Unha experiencia loca. A buen sitio van, verdad, Pili? Pregúntalle de todo, David, de verdad. No, en serio, eso verás. De todo, de todo. A xente está moi mareada os domingos pola tarde. Por favor, deixa de botar tan diciosos nas misas polas mañás, que vaya xente mareada para casa, toma un café, non sabes. Bueno, imos a ir a Publi, así de paso, David, te vas familiarizando cas preguntas que chegan ao consultorio, porque esta tarde David Zamor vai lle botar unha man a Pili despois o consultorio. Sí. Moito dudaron. Dudaron un pouco, Hombre, chavales novos xa supuñía que sí. Sí, pero tardaron un pouco en responder. Sí. Son tímidos. Pode ser que a que máis usede sexa TikTok? No. Sí. Ui. Pero unha cousa, David, isto que ten que ver con Bueno, porque se son dúo cómico, poden ser dúo cómico de redes e facer vídeos. Cada máis Bueno, tiene su nivel. claro, eu vou buscando polo meu lado. Se sabedes vos, pero xa non pregunto. Pa que veño, Ten a súa Pili? forma de preguntar para chegar a un Eu non sei tampouco. Tedes máis de 20 anos, algún dos dous? No. No, va, son novos, son noviños. Que género... Só poden contestar sí ou no, claro. Sí, Que que senón sería difícil. moi fácil, claro. Sodes dúo artístico. A última, va. A última. Tedes algún traje de lentejuelas na casa? No. Sí. Uy. Un sí, Claro, eu outro diría no. que no, ¿no? Claro. Un pode ser o serio e outro pode ser o cómico. Bueno, veña, David, lánzate a piscina. Teñen distinto armario. Sí, clarísimamente, de todo. No barbeiro coincide, pero no armario non. A ver, bueno, David. Eu diría que non son dúo artístico. Ti dis que Eu non. digo que non. Non, Pili? que non. Vale, O pregunto. consultorio da Pili. Eu non che podo contestar a eso. Bueno, David. David, Está. o gran. Son parella Viaxades ou non? moito? O sea, parella artística, quero dicir. Viaxades moito? No. No. Mira, eu vou dicir que son parella de cantantes. David, ten que adiviñar, a ver se Vale. desta vez sí, se son Sodes tú ou non. familia? Esta pregunta vos está a facer a mí. No. No. Sempre fas as mismas bueno, preguntas, sí. porque pero ahora vou cambiar. Hasta ahora non me foi ben, a verdad que teño que facer outra sí, pregunta. claro. Viaxades moito, é verdad. Eso ya fixeche. Pero non fixo Pili. No. Non viaxa. Bueno, pois non son dúo, eu que digo Pili. Eu digo que non son dúo. Compra a roupa no mismo Sí, comercio. aquí a xente compra toda a mesma roupa. David, pero- teno claro, non No, son claro dúo. non teño, visto, claro non teño. Non poñas palabras que eu non dixen. Rapazas, creo que non, creo que sodes un dúo artístico, sí ou non? No. No. Por fin. Ben. O sombreiro podería ser broma. Pero o calzado non, porque hai que atopar ese número. Pero a mellor que doulle dos carnavales, non tires tanto por aí. Pero pode ser parella de carnaval, dúo artístico de carnaval con parceros. Pode ser con O parceros. parella da horta, que estamos falando da horta. Moi campesino. Esos zapatos non son para ir plantar lechugas. No. mí ellos dos con Ese tanto son perso non nos levou nunca. Nunca tamén te razón. No, eu digo que son parella, clarísimo, porque ese brillo... Parella de qué? Bueno, de dúo artístico. Artistas son, porque ter esas chaquetas, esas botas... O atrezo Pregúntalle, Safo. convencerche. Artistas individualmente seguro que son... Pregunta se viaxa moito. Pero, sodes familia, sodes familia. Sí, entonces son dúo artístico, cantan. Veña, sodes un dúo artístico? Sí. Sí. Moi Con ben. racha, non paredes. Vai rematar. E que facedes? Joder, que non lle podía tirar da lengua, David, Bueno, porque eu conozco. somos un dúo musical, Aires de Broña, e somos dúo matrimonial tamén. Bueno. Mira, Moi ben, moi que ben bailas, David. Eu teño
Madre orgullo mía. de coñecelos, que son compañeiros de traballo. sí, eu. Eu non lle podía dar a... Xa, aquí non podías axudar. Eu non, pero canto salieron son Sergio y Estíbaliz clavados. Clavaditos. Pero con máis brillo. Bueno, Ay, ¿cómo ¿tú los vamos? conoces? Ahora mismo dous acertos, dous erros. Bueno, vou ben. vai? Deixemos Como que vai? vou ben. Dos. Pero o baile é un positivo, ¿no? Clarísimo, creo que isto... Podedesvos agarrar un momento da man? É posible isto? Podo pedir isto? Que se agarren da man? No, yo lo odio, sí. Bueno, podedesvos agarrar da man, por favor? Uy. E miradevos aí un momento. Son dúo e bailan. Dúo e bailan. Dúo e bailan. Porque dice que son dúo e bailan. Pola morfología dos dous, creo que son bailaríns. Por la morfología. Sí, polo tipo, despois vestiros así contrachapeado. Está pensado. O albiés, subai e Ten tal. razón, aí sí. E eu, así como os de baile son de agarrarse moi ben así a man, non foi así unha cousa, no. Cando se agarran, Confort. Sí, e eu conexión. creo que son Si teñense que agarrar ben, porque eu vin Claro, fai si un non, pouco non hai vin a Rocío aí no suelo bailando contigo, de verdad. Por favor. Qué Ai, por mala Dios, es. menos mal que agarraches de unha luchase. Si eu bailar, non. Pero unha cousa, David, non estarás facendo trampa, non coñeces de nada ningún, ni nada, non? No. Bueno, nos conocemos, creo. Non. Bueno, é que vinte aí como moi seguro. Tamén Porque estou en racha. a millor son cantantes. Pero falta el brillo, Betillo. Bueno, imos a desvelalo. Eu quero pedirche que non te vayas todavía aquí de xuntos en Non te vayas, directo. por favor. Non te vayas, por favor, porque Pili precisa axuda co Eu de seu verdad, consultorio. porque as preguntas, chico, non dá basto. A veces póñeme en cada compromiso. Así que vouche pedir, David, que atendas un poquinho o teléfono mentres Pili Encantadísimo. está aquí con nos co programa, a ver que dúbidas... O teléfono do consultorio, No, xa, intentar con meu. Bonito, que bonito. Fermoso, Fermoso, que voz máis Qué bonita ten Belén. gusto cantando, de verdad. Cantando ademais en directo, hai que dicilo. Sobre todo en directo. Aquí sábados e domingos sempre na televisión de Galicia, que bonito. E que bonito a semana que temos por diante, a semana que ven, que falábamos antes de que empeza unha nova estación, a estación das flores, a estación da alegría, primavera, e tamén celebramos o Día do Pai. O Día do Pai, o Uns días 19 de despois. marzo. Moitos parabéns a todos os papás, a todos os pepes, a todas as pepas. Parabéns, José. José Manuel, mi medio santo. Gracias, compañero. É verdad gracias, que estás gracias. aquí de santo a semana que ven. Sí. Parabéns. Padre no Sí, lo sí, sí, celebro porque mi padre ya Claro. murió y yo no soy padre, que se sepa. Ai, escoitade, mirad a David como traballa no meu consultorio. Onde Ai, espérame, a ali. Que giadiño é. Pili, De verdad. tes unha... ¡Ah! ¡Tienes razón! Bueno, qué rapaz. Ten cuidado que te quita el puesto. Ai, me encanta, que obediente. Non paran de chamar, Pili. 4 queixos. Pero ese, 4K, bueno, si queren mandar queixos tamén que os manden, que non hai problema. Bueno, aí David atendendo as consultas que chegan para nosa Pili. Enseguida veremos ese consultorio, se ten un perigo, Pili. Sí, terá perigo, sobre todo este home que ten contestación para todo, de verdad. Eu vexo moi aplicado, Bueno, como- que temos como que ir, secretario. parada. Logo temos que ir o Día do Pai, temos que ir a Madrid, a túa casa. Donde tú quieras. Claro. Se está desos dous moi. Sí. No, porque supoño Hai que un roneiño aquí, que- ¿no? Que no sobramos. É outro, de verdad. Quiteime anos de encima, Brilla como outra luz. Estás guapo, sí. Sí que está muy guapo. Estoy como un bebé. Sí, estás guapo. Pero vamos, que estamos aquí salivando, o sea, Pili, co Ai, por chuletón favor, ese. que pintaza tiña ese chuletón, vuelta e vuelta. Qué rico, A verdade que sí, e que gusto dá, non, ver a todas as familias, con calquera excusa. Bueno, é é o Día do Pai, eu teño que decir que na miña casa era unha celebración espectacular, porque claro, era papá, en paz descanse, a abuela Josefina, papá José, ainda por riba, a abuela Josefina, meu irmán tamén é José, entón na miña casa celebrabas unhas festas espectaculares que se siguen celebrando, pero máis pequeniñas, porque Claro, pero si unha faltan dos data pilares moi bonita, importantes. Alejandro Macías, benvido compañeiro, Grazas. que le vamos celebrando dende sempre. Teño unha pregunta antes de nada. Pili, con tantos Josés e Josefas non serás Pilar Josefa de segundo nome? No, chico, no. Podría ser. No. Vale, pues efectivamente, o bodo arquivo de ter un arquivo... Que antes dicía Alejandro, afortunadamente non se levan estos agasallos con palillos, tal, pero tiñan ese punto aí naif,
inocente que... Ai, estaba si, guai home, eu tamén, teño dúas non? nenas e facía co rollo do papel higiénico, calquera cousa, Meu pai poñendo, segue estendo poñéndolle... guardados, meus. Eu teño tamén uns das miñas nenas, sí. Eu no caixón do meu pai ti entres están os colgantes que facía no cole e tal. Quizá poderíamos abrir outro melón, os colocóns que nos pillábamos co pegamento os días da nai, do pai, todo o tempo aí, e como chegábamos a casa cheos de brillantina, porque aquelo se pegaba dun xeito que parecía que viñas dunha festa do orgullo en Madrid, vamos. Pero hai unha diferencia moi grande do día do pai de antes a ahora. Quen é o pai agora? O pai que tuvo o neno o que cuida ahora o neno que vive ca mai? É que hai agasallos para o pai biolóxico, se o merece, e para o pai E que hai se cría. parellas LGTBI que ten dous pais. Pois doble agasallo. Sí, bueno, a vida cambio que decía Claro, esto Manela, non era porque se habitual celebran nas antes, escolas o día da pasaba, familia, pero ou este tempos cambian e hai que adaptarse. O día da familia. Claro. Cambiaron todo po día da familia. Sí, Xa non sí. hai aquelo de facer as manualidades, o día do pai, o día da mai, como había o problema como comenta Parada, para isto tal, ese neno se encontra tal, Pero aquel se eso encontra ca mai cohibido. non pasa. Camai non pasa. O día da mai, o día da mai, o 8 de... Antes era o día da Inmaculada, non? Ahora é o primeiro domingo de maio, non? O día Primeiro da madre. domingo de maio, sí. Sí, bueno, os tempos cambian, é bonito, Qué bonita canción. Qué bonita canción, casi imaxes máis fermosas que nos puxeron os compañeiros aí. Sí, Qué bonita é a nosa Galicia, por favor. É unha canción moi fermosa e tamén eu quero dedicar esta canción a toda a xente que estivo fora, porque é unha canción moi importante para a xente que estivo na emigración, xa que falamos dos pais, deses pais que tiveron que estar fora. Que parecen, claro. Sí, mira, tes aí a imaxe. Que non se parece Pilar, eu xuraría que non era ela. Eu xuraría que non era si me apoyo. Pilar, estabas guapísima, Guapísima, sí, pero mira aí, mira. Qué chulo, Mira, que recordos tes aí co teus fillos? Ui, moitos. Que son para ti os teus fillos? Home, pois é unha alegría telos, non? Claro, claro, é que é unha gran alegría. Foi militar, cuidado, servicio militar. É un honor. Traballei camarada, traballei no restaurante de Pili Pampín. Ah, sí, Pili. Hai moitos anos. Fíjate, A tío, Pili está emocionada, vendo. Sí. Qué chulo ver de cerca esta emoción aí, e qué bonito, non? Estos días que ya dedicamos palabras fermosas a xente que queremos, non? Nos anos 80, máis ou menos. Nos 80? Madre de Dios. Qué Tería eu chulo. 10, 11 anos. Chove un pouco. Bueno. Era camarero de extra, facía extras. Facías extra nas bodas e eso, qué guai, qué guai. Oh, qué bonito. Pois sí. De verdad, que moi emocionante, bonita, claro, sí. moi bonito. Recordar aos papás. Sí, eso, sí, una emoción bonita Ay, siempre. Bueno, xa está. Aquí en este programa. Venga, xa está aquí David. Que tal de bailar, non contaba bailar tanto hoxe, pero... Será que as consultas... Un, dos, tres. Porque son das consultas, estiven atendendo este teléfono, non vexas para mandar un mensaje, un WhatsApp, botei media hora con esto, pero bueno, non pasa nada. Bueno, que E tracho aquí as consultas todas. Vale. Imos a porlle unha silliña aquí o noso David Amor. Ore, por mira que chamou xente, chico. Madre mía, que tras aquí, David. Vou facer así, porque as gafas son de verdad, estou me mareando, entón vou facer interesante. Madre mía, bueno, xa estamos Uy, aquí, isto sabe a casa. listos e preparados para o consultorio da nosa Pili Pampín. Aí vai. Consultorio de... Tes problemas co teu marido? Na cama xa non é como era? Non aturas o teu fillo? Chama ao consultorio de Pili Pampín. Chaman, sabos, digo eu que David non parou neste ratiño. Dame. En fin, veña, escoitamos a primeira pregunta. É normal que me chamen, porque se para ir a unha consulta tens que pedir veces tardan tanto en dar, xa que xa chaman a mí, que máis? Claro que sí. Ti estás moi ben de precio. Sí, moi ben de precio. E aconsellas moi ben. Veña, imos coa primeira. A primeira. Ola, Pili. A miña moza ten moito deseo sexual. Quere facelo todos os días. Pero a min non me apetece tanto. Xa falei con ela, pero non me entende. Que fago? Canto é normal facelo? Claramente, Pili, este Eu mes... boto un caldeiro de agua fría por riba. No. Eu creo que neste caso Pili teria que entender eu a moza. É unha consulta, quer decir, hai que facer consultas separadas. Ver que ansia ten
Así que leva ela. Non sei, Pili, como ves isto? Bueno, hai que ter moito cuidado porque a veces eso é unha enfermedade, Sí, a veces é unha enfermedade, a veces é unha enfermedade tamén. A difomanía, quero decir. Sí, O mellor o rapaz queda no chasis, meu home. A primavera, o sangue altera. Claro, eu creo que ele ten que desayunar máis fuerte. Cereales. Meterlle ceba. Porque sí, estamos moito... cebada. Ese é o problema, estamos moita avena, moita quinoa, pero se non lle metes algo fuerte, bueno, pues se ela ten, se ela ten ansia, é feo dicirlle bueno, que non. No, que o falen tamén, non? No, que o fajan, non que o falen. Pero que o falen. Eso chamase sexo oral, non? Pero se o quere Se o outro... falan, é oral, non? Bueno, esto vais-nos das man. Imos coa segunda pregunta. Ola, Pili. Levo 1 ano e medio coa miña parella e quere que coñeza seus pais. Teño pánico a ese momento. Non sei que facer, como falarlles ou como comportarme. Morro de vergonza. Como teño que actuar cando os coñeza? Buah, que é un momento delicado, Sí, eu tamén tiña moita vergonza e foi a conocer o día de difuntos ao cementerio, a miña sogra. Como? Aí falache, é que é verdade que el di coñecer os pais. Os pais non é problema, o problema é cando coñece a nai. No, pero é verdad, non estou mentindo. En serio? Sí, meu marido é así, que queres que se dija. Vouche presentar a miña navía difunto no cementerio. Pois sí que esperou. Sí. Sí que esperou. Natural como la vida misma. Non é faladora a tua sogra, non? É encantadora. Un bico maruja que nos ve todas as tardes. A Mariquiña ela. É un amor. Aí Bueno, está, que potente. recomendación pro momento de coñecer os pais Que este tranquilo. Eu digo a verdade, a moza deste rapaz que corte con el. Por qué? Claramente, despois de 1 ano e medio se lle plantexa pánico coñecer os pais, ese chaval non quere compromiso. Queda dito, isto é a palabra de Pili. Dixo Mela, dio ti porque non quero que o veñe todos os domingos, non quero que isto quede a miña boca. No, hombre. No, que medo ten coñecer os pais? No, ningún. El non ten pais tamén, Sí, pois serán claro. como os del. Exactamente, pois sí. Ollo, amigo, a este consello, non está mal Sí, tirado sí, sí, aquí por a Sempre banda David Hai que ser Zamor, valientes, pim, pam, na pim. vida hai que ser valientes. Veña, imos con outra dúbida. Hola, Pili. Levo 4 anos casada e estou comenzando a sentirme atraída por un compañeiro de traballo. Os dous estamos casados, pero el creo que tamén sente o mismo por mí. Que fago? Tiro a piscina ou paso? Ti que farías? Ai, miña É filla. o mellor que se tira a piscina non o compañeiro. Cuidado, isto é un consello. Hai un refrán que di ojos que no ven, corazón que no sienten, pero tamén che dixo unha cousa, non las hagas, non las temas. A ti gustaría que che fixeran? A mí non me gustaría. Dixo, un compañero inda por riba dixo, estamos os dous casados. Habría que Claro. saber se están casados entre eles, claro. Bueno, está. Non é moito máis Están, fácil. pero inda por riba traballan xuntos. Sí, e donde, como era, donde tengas la olla, porque dijo, pues xa que estás ti co refrán. Xa que estás ti co Pero refrán. vamos a ver, ti estás parella nestes momentos? Neste aquí no, na casa sí. Na casa. E a ti gustaría que che fixera? No, xa por eso xa non quero nin que traballe. Porque se ti non traballes para non andar con compañero de traballo. Vale. Bien, bien. No, si non queres pa ti, o que non queres pa os demais. David, perdón, ahora non podo ir por aí que estou humiliada, pero non me quedou claro, tes parella ou non? Porque senón eu xa volvo por Manel, que, oye, polo menos ter algo. Bueno, primeiro hai que aclarar o de Manel, despois aclaramos o meu. Vale. Ti sigue remollo por hora. Que atenta esta gravanciña o programa cando te interesa. Cando te interesa, que era pouco que era, nada máis. Sí, era para encordiar. Bueno, Pero eu atendí máis chamadas, non sei se nos dá tempo. Hai máis, creo. Veña, imos con outra dúbida aquí para a nosa Pili. Hola, Pili. Quería comentarche un tema que me ten moi preocupada. A miña parella quere controlarme os cartos. Dime todos os meses en canto cobro que lle entregue todo o meu soldo e despois el vaime racionando os cartos e vaimos dando cando a mí me fan falta. A min pareceme un pouquiño raro, non sei que facer. Ti tes algunha idea do que podo facer? Moitas gracias, Pili. Madre mía, estou flipando. En primeiro lugar, recuperaría todos os cartos e deixavo.
No, eu deixáballe 10 euros para coller un billete de bus e arrancar. Que arranque. Carretera. Que arranque. Ai, no. Non me sei que as cousas non pode marchar. A mi hija por aí vamos mal, Non nos Empeza escapa. cos cartos e despois empeza por ti, pola túa persona. Non te vistas así, non te maquilles así. Ai, No, claro, se yo controla xa non podo. Sí, No, este é no. moi controlador. Ese fuera. No, fuera. Eso Oye, non outro. interesa. No. Nesto estamos de acordísimo, No, sí, verdad? sí, De acordísimo, vamos, aí non, amiga. Aí, Controlar os aí cartos non. nada. Cartos son teus. Porque o meu é meu. E o do meu home... É meu tamén. O meu é teu meu. Claro que sí, Pili, aí estamos. Dígomos unha cousa, encántame a combinación que facedes no consultorio, Pili. Mellor que con garabanciña, É verdade? verdade que esa é Cuidado, incógnita, Rocío, nada co que dis, Perdón, é que está sabe moi do atenta. corazón. Que a David é unha vez garabanciña. cada 6 meses, pero a mí tarde todos os días. Bueno, Por mí verdad, pode- pero que Son deron, como unha aurora boreal. pero eu que aquí. deron consellos moi atinados, Por min a pode verdad. vir cando queira, Claro David que sí, Zamora. bueno, Chámalle parva, Pili. é verdad que David vai estar agora moi ocupado porque hai que lembrar que o gran David Zamor a partir da semana que ven, o xoves, primeira parada na estrada dese novo proxecto teatral. Hai que ir a velo. Go Eso. Home, que ten unha pintaza Maravillosa. increíble, que temos que chear os teatros, viva a cultura galega, David, desexamos de toda a sorte do mundo, que vai ir fenomenal. Como decimos entre nós, moita merda. Moita merda Moita para David merda. Zamor. Moitas grazas por vir a Gracias, Xuntos David. a contarnos este novo proxecto, a rirte con nós, mandámoste toda a nosa boa enerxía. Tivo claro, non, dende o principio que ali había algo especial na Mala atmósfera. vibra. Había mala vibra. Eso vos Hai credes xente que... que ten esa sensibilidade, non todo o mundo a ten, igual que hai xente que sabe pintar moi ben, outra xente non sabe pintar, unha xente sabe cantar moi ben, outra xente non sabe cantar. Hai xente que ten esa sensibilidade para poder captar esa espiritualidade. Tamén hai que decir que hai moito conto. Sí, Hai que tamén, saber sí, diferenciar. Hai Pero moito bueno. conto que enjaña, que aproveitase Da situación. sacando os Sí, pero cuartos hai a Julia xente. Willy. Eu non teño palabras para isto, chica. Que eu... Pero a vos A min cóstame creer A vos estas pasou cousas. vos de ir a un sitio e notar como unha enerxía, o que falaba aí Julia. Bueno, están xa Pili e Parada listos e preparados, atentos na casa porque Pili chama. Oi. Vou a chamar Rocío O porque hai xamón. que repartir un xamón. Ai, o xamón. Xa- Se non acerto, levo o meu pro viaxe. Sí, ainda non levei eu, ainda non levei eu, ainda non non levei eu, parada, vou che dar eu a ti o xamón. Bueno, sabes que te facemos unha chamada ao azar? Sí. Bueno, eu fago esta pregunta. Para que son os puntos e téñeme que contestar para o xamón de Xuntos. Pro xamón de Xuntos. Se me contestan eso, Se levan non o xamón. contestan eso, perden o xamón. Perden o xamón, non queda máis remedio. Claro, si, hola, dígame, non sirve. Para que son os puntos, bueno, eu podo saludar. Eu podo bueno. saludar. Vamos a ver se temos a primeira chamada. da Vamos a tarde. chamar, veña. Vamos a ver. Xa hai sorte. Xa que sorteamos a cesta. Vamos. Trin, trin. Primeiro tono. Temos 5 tonos, parada. Dous. Sí, dígame. Hola, para que son os puntos? Cree que é unha broma e colgou o teléfono. Perdeu o xamón. Que pena, pois hoxe vamos en racha, porque demos a cena. que Garbenciña non veo a tocar as narices hoxe aquí, nada, cos garabanzos, pero a ver se temos outra chamada. A garbanciña. Pilar! Pilar, boas tardes. Hola, É que Garbanciña. dixeches que damos unha cena e demos unha cesta, muller. Demos Que cena? unha cesta. Dixestes cena. Dixen cena. Sí, vaya, por Aquí xa Dios. teño fame, filla. Ah, debe ser eso. Xa é hora, unha Pero merendinha. cenas non penso Eu pagar que nin lle a primeira. falta. Eu creo que dixen cesta, pero está moi Este programa falta unha merindiña, porque a estas horas xa a mí fame o estómago. Garbanciña, podemos facer outra chamada? É a mí que me preguntas que... Pregunto. Sei garbanzos. Pregunto. Dalle outra chamada, veña. Veña, outra chamada, ves como ela sabe. Está metida en todo. A ver. Vamos a ver. Chama, Pili, chama. Vamos a ver se temos outra chamada por aí. Un tono. Para que son os puntos? Para o xamón de O xamón de Xuntos. Dous tonos. Tres. Sí. Hola, para que son os puntos? Hola. Hola, para que son os puntos? ¿Cómo? Que para que son os puntos? Os puntos. Sí. Hola. Non sabe. Non sabe. Hola. Sí,
Sí, diga. Hola, boas tardes. ¿Quién es usted? Para que son os puntos? Dígame. Estamos chamando desde un programa de televisión de Galicia. Son Pili Pampín desde o programa Xuntos. Non nos está vendo, verdad? No, non estamos vendo, no. Que pena, porque acaba vostede de perder un xamón. Sábados e domingos xuntos. Xa, pero temos o xamón aquí colgado. ¡Que sorte! Pois parabéns! Que lles aproveite. E gracias por coller o teléfono. Un biquiño. Chao. Chao, chao. Chao. Crees que é unha broma? E o xamón é de verdad. Non me Pesa o creen, xamón, vamos. Non me creen nunca co xamón de verdad. Co rico que está. De chamar unha casa onde xa teñen un xamón colgado, que sorte, Sí, non? que mala sorte tamén. Non, pero que sorte a súa, digo, pois moi ben, pois nada. Podíasme chamar a min, Pili, que non teño xamón na casa colgado. Eu tampouco. Que Familiares pena. familiares. Claro, bueno, non pasa nada. Estamos preparados. Achígase a gran final de Xuntos Quero Ser Artista. Unha segunda tempada onde fomos moito máis exigentes. E máis que o imos ser agora. Estades preparados? Xuntos Quero Ser Artista. A gran final. Xuntos quero ser artista. Xuntos o protagonista. Con peles farrapos, con tal de ser capos de estrella solista que fue suspirar. Xuntos quero ser famoso. Xuntos ser o máis fermoso. Firmar talonario sobre este escenario, pisar a diario alfombras de rosas. Xuntos, por favor, compréndeme. Quero ser artista. Moito nivel houbo nesta segunda tempada. Vos non parastes de dicilo todo o tempo. Moita emoción imos a ter. É unha sorpresa que xa onte anunciábamos, Pili. Sí, porque, a ver, fomos máis exixentes desta segunda volta e quedounos mágoa porque algún non pasara a final, porque a verdade é que máis de un o merecía, pero vamos o sábado que ven, vamos facer unha repesca e deses que non estuveron na final, querémolo meter na final. ¡Buah! Repesca o próximo sábado. Un aplauso, por favor. Imagino esa xente na casa que se quedou aí ás portas dicindo Ainda teño outra oportunidade. Claro, ainda podo. Bueno, máis emoción todavía. Estou de novo aquí con Ainara e con Alba. Un aplauso, por favor. Que onte nos fixeron rir moitísimo, sobre todo a Pili, con ese sketch dedicado. E hoxe, pois non sei que nos tendes preparados. Sabemos aquí como unha clase de gimnasia, un bolso que non sei moi ben que fai aí, as pelotas que marchan. Pili, isto non sei, hoxe que pode entrarnos preparado. Pois eu non sei, ayer soubonos a pouco, verdad, chicos? Sí, Moi sí. pouco. Entón, a ver que nos traen hoxe. Estamos desexando velas xa en Vos acción, vamos. onte, sí, aguanto isto. Vos que tal vos vistes o sketch, logo na casa? Moi ben, moi ben. Gustou Sí, vos a sí, experiencia, sí? Moito, moito. Bueno, pois antes de que isto se nos desmadre, porque non me fago coa pelota, un aplauso e nada, a ver que nos estades preparados. ¡Vamos, Marusilla! ¡Métele caña! Ai, Dios mío, como tira! Eu non estou para andar xogando con estas cousas. Pero bueno, como se sabe que vimos a polo profesor, que está de mover. Por certo, como se vai a vida? Ven, Carmilla, ven! ¡Cajo na bicha! Menos mal que isto era para principiantes. A que non sabes onde vou esta noite? Ah, sabe Dios o que dis? Medo me dase! Instalaime Tinder! O que, o ti estás a facer vídeos? Eu só no controlo do Facebook. Tu muller é unha aplicación que hai agora para ligar. Discois o chavalín e aí vai. Esta noite vou cenar cun de 40 aniños! Ai, non me falte! E coñécelo, espera. Ese non será o neto do que vai á luna todos os fins de semana? Que dis, muller? Isto é como Amazon, pídeche e chegache o paquetiño. Pero ixe unha cousa, eu creo que este ven con paquetón! Ai, pois xa me podes ir apuntando que o meu luche non me quitaste la araña! Trae
aquí o teléfono que che poñera mirmito. Ai, nada, déixate de lerias. Vamos a atender ao profesor que para algo estamos aquí. Tes razón. Hai que andar, veña. Ese meneo, date volta. Bravísimas. Qué divertido, rapazas. Que frase estrella, Digo, cortaste-nos. Que me dis? Que quen dera halloso este movimiento, que ca súa cadera que ten. Cuidadito. Agora ten a cadeira nova, Por eso que nos teno para estrenar. Pois, a mí encántame porque si teño que imaginarme as miñas vecinas estas que igual nin coñezo, creo que mas imagino como sodes vos, con aí rollazos super cómicas e logo o rollo de Tinder, porque realmente non sei que idade de persoas estades interpretando, pero eu imagínome unas cincuentonas, aí co Tinder, aí falan... Pode subir máis. Podría ser incluso, as ¿no? miñas amigas no gimnasio, esto. Sí, bueno, Rubén, ¿por qué non vai a Pilates se non está así tamén, No, pero pola conversación tamén dicías que é Por super eso. cómico, hai dúas mulleres aí co Tinder aí, o sea, me encantoume o rollo. Estivestes fantásticas, a ver se te des sorte. Aí vemos vos na final. Un aplauso moi forte para vos as dúas. Como a Tamara, un aplauso que xa temos aquí. Que onte nos trouxo os bailes galeguizados, ose non sei que... Sí, hoxe seguimos un pouquiño co mesmo estilo, algo moito máis lento e nada, quero comentarvos que o que fago é improvisación. Non traes preparado. Non. O sea, tío, que vas sentindo e vas te movendo ca música, non? No momento. Entonces, esta danza, bueno, que está interpretada por unhas grandes amigas, Santi e Isabela, que les mando un biquiño, que amañan Meixeiras. En principio, creína para o meu pai, en homenaxe ao meu pai, que faleceu xa fai anos, e levo partes do traxe de novia da miña nai. Oh, que bonito. Que chula. Que detalle máis chulo, pois Pois a ver nada. que queremos ver esa improvisación. Hoxe quero dedicarlo pois para todos os nenos que están sufrindo as guerras en Gaza. Vale, pois esa dedicatoria, o teu pai tamén especial, a túa nai, e que flúa esa enerxía. Un aplauso. Souberás como eu teño o meu corazón por dentro. Non me dabas unha fala, non tiña o atrevimento. Non tiña o atrevimento. Ai, la, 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 ai, Qué bonito, Tamara. Qué chulo, qué bonito se veía así, co colorido que traían. Os abanicos de seda. Sí. Moitas grazas. Chámanse así, abanicos de seda. Sí. Xa quixera Moito sentimento, os ¿no? abanicos como novela, sí. Como Xa quixera. claro que sí. A mí moito tuve sentimento, ensimismada durante toda a actuación, a verdad. Moitas Pareceme grazas. moi bonito o que faz e vamos, visualmente e todo, moi ben.
Grazas. Sí, moi bonito, respirábase moita emoción, non? A mí chamaronme a atención varias cousas. O primeiro que dixeches que era unha improvisación. E detectei un pouquiño, a veces na improvisación, tanto en teatro como en danza, hai como un diálogo interno, vale? Para leválo a cabo. Sobre todo, ao principio, dime conta que hasta miraba como lle estabas a decir ao teu pai algo, nos teus ollos estaba eso. Pareceme unha carga emocional para ti moi complicada e facer isto aquí diante de todos, gracias, moi ben. Eu onte pensaba, que pode facer, porque gustoume moito que fixeches onte, decía, que pode facer mañá para sorprendernos? Pois conseguíchelo. Sí. Moitas grazas. Hoxe estuveche millor que onte. Bueno, moitísimas grazas. Mexorando. Cada o sentimento tamén era diferente. Claro. Pois nada, con estas fermosas palabras do xurado, un aplauso moi forte para Tamara. Ai, madre mía, eu cando chegan os domingos hasta ahora sempre digo, ai, que papeleta para o xurado, de novo, porque que nivelazo de concursantes. Isto non para, señoras e señores. Recibimos a nosa seguinte concursante, Martina, un aplauso. A nena coa sonrisa máis fermosa deste plató. Como estás, Martina? Ben. Martina, que tal te sintes despois da actuación de onte? Gustouche, como fixeches? Sí. Que che dixeron? Que che dixeron na casa despois da actuación? Que moi ben, que hiciera moi ben. Claro, é que fixeches moi ben. E que hoxe que vas a bailar? Un baile de jazz, pero en inglés. Vale, chulo, jazz en inglés. Pinta ben, non? Sí. Bueno, pois vemos a Martina. Venga, un aplauso Martina. moi forte. I need a tough love, yeah. I need a tough love, I need a tough love, yeah. A tough love, yeah. When he kisses me, I get that thrill. When he don't wiggle, I'm walking still. I want a tough love, yeah. Tough love, I need a tough love, yeah. Tough love, Seven Sisters got nothing on him. I'm talking about a love fast as the wind. Everyone will talk about how it got me fixed. It ain't voodoo, it's just that way. You'll be the greatest lover that ever could have paid. No one ain't got half the chance. He's a tough love, yeah. Tough love, he's a tough love, yeah. Tough love, hey. He'll make me cry. He'll be so tough and the greatness come alive. He'll do anything that he wants to do. Slip on jazz and just blow my nose, yeah. Tough love, yeah. Tough love, yeah. Tough love, yeah. Tough love, Martina, ¡buah! Colle aire. Que decirche, Martina? Pasoume igual que con Tamara antes. Quizá me gustou moitísimo máis hoxe que ayer. Grazas. Moito máis. A verdade é que ayer estabas máis nerviosiña, hoxe estás máis tranquila. Bailaches moito máis contenta, máis tranquila. A mí gustou moitísimo hoxe, a verdade. A ver que pasa. Grazas. Martina arrasando. É que o fixo moi ben. A mí o que máis me gusta de Martina xo dixen onte. A maneira na que ela está bailando, as caras que pon, os xestos que fai, de verdad, unha artistaza que eu sigo sin creerme que leve solamente 6 meses bailando. Grazas. Rubén. Solamente engadir que orgullo que seas de Cabral. Cabral aí por todo alto, sí señora, Vigo con arte. Saúdo de novo a esa pedazo escola bambalina que forma artistas tan increíbles como este pequeno talento que vai crecer. Estou segurísimo moitísimo. Felicidades. Está moi ben, moi ben. Eu pídolle a vida unha cousa.
que me permita vivir tantos anos para poder verte nos millores escenarios, porque vas a chegar, tes moito futuro. Pois con esas fermosas palabras do xurado, ese aplauso para Martina, como a nosa seguinte concursante xa o amosou onte. Berenice, un aplauso, benvida de novo aquí a Xunto. Hola, buenas tardes a todos. Unha muller que ven pisando forte, Pili. ¿Qué tal, Berenice? Bien, nerviosa, pero bien. ¿Por qué? ¿Por qué? Ayer no lo estabas, sí. Porque hoy vengo con algo más, no sé. Diferente. ¿Algo que? Diferente. Diferente, sí. ¿Es por eso estás más nerviosa? Sí. Pero si ti tes moitas tablas, Berenice. Bueno, no tantas. Nervios o responsabilidad igual. También. Tamén. Un poco de todo. ¿Qué nos vas a cantar logo? Voy a cantar Never Enough de The Greatest Showman. Vale. Está tentendo un poquinho máis, vale? Sí, ¿verdad? Como para hacer un dúo. Vense temazo. Pues nada, desesando escoitarte, un aplauso moi Gracias. forte. Es un tema que quería cantar. Trying to hold my hand, let it stay this way. Can't let this moment end. You said of a dream in me, getting louder now. Can you hear it echoing? Take my hand, but you share this with me, 'cause I'll live without you. On the shine of 1,000 spotlights, on the stars still from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough, never be enough for me. Muchas gracias. Muchísimas gracias. Buah, non sei se ¿Cómo no voy saiches a da estar túa nerviosa? zona de confort con este tema, pero... No salí de la zona porque yo cuando estuve en Alemania y estuve en el teatro municipal cantaba en el coro extra y cantamos ópera. Y O sea, he hecho que algún terreno musical en el coñecido. bachillerato de Entón, por que música. estabas así máis nerviosa o sea, con este tema? Entre que es en inglés, si yo el inglés por ahí me va más bien en el 5 que en el 10. Yo mejor el alemán, el inglés lo chapurreo. ¿Por qué no me vienes cantando alemán? Uy, como te va a encantar alemán también y no Bueno, aquí entendáis. tenemos japonés, bueno, también se dijo que inglés no lo iba a entender, ¿eh? Eu necesitaba, Berenice, que hubieras continuado cantando esta canción. Necesitaba... Puedo seguir. Quería ver ese alto ahí ahora cuando entraba... Pues puedo seguir a capela, que yo a capela canto Pues venga, igual. cántame a capela, sí, por favor. Voy a empezar en la estrofa anterior. Sí. Necesito además. On the shine of 1,000 spotlights, on the star we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the water, but it'll never be enough, never be enough for me. Never, never for me, for me, for me, for me. Por ahí va la cosa, más o menos. Ese directo aquí xa ten moitísimo valor tamén, sí. Si música cos nervios. Hoy ya estoy temblando. Cos nervios que tamén acompañan, que te están acompañando un pouco tamén. Sí. A encerrona que te sigueu aí, pero bueno, quería saber hasta onde podías dar. Gracias por Venía intentarlo. con dos posibilidades porque el fantasma de la ópera ya era demasiado aquí hoy. Sí. Hoxe vamos ben de fantasmas, Sí, Si hoxe no programa ya iba a ser demasiada casualidad. É os que non se ven, amiga, os que non se ven.
claro. Ya era demasiado, sí. Bueno, Berenice, estiveches estupenda. Gracias. Moita sorte, moita Muchas boa enerxía gracias. para a final. Muay, un bico grande, un Hasta aplauso. luego, gracias. Berenice, madre mía, que nivelazo temos hoxe tamén. E agardade porque veñen bailes do Pacífico agora asuntos. Están xa preparadas. Tautiare, un aplauso. Alguén está moi contento hoxe. Felicidades. Muchas gracias. Que temos unha concursante de Publi. Cantos anos cumpre? Cantos anos cumples, Ía? 8 años. Ay, que mayor, Qué por Dios. linda, por favor. Bueno, pois celebrando hoxe con pase a final, non? Sí. Tu veches moitos regalos? Sí. Sí. Caramba, que sorte tu veches. E soplache las velas? Sí, Bueno. muchas velas. Ay, bueno. Veñen guapísimas outra vez. Preciosas. Menudo tocado. Sí, guapísimas. Menudo tocado na cabeza espectacular, non? A Concha debía ir aquí. Que nos ides facer hoxe? Outro baile así hawaiano? Sí, otro baile. Anda. Bueno, pois imos velas, non? Claro. Están preparadas xa, Hai claro. coa enerxía do cumpleanos. Un aplauso moi forte. Espectacular, qué chulo e qué pasada esos tocados Esta que é unha levan. fantasía. Absoluta. Ai, sí, a terme que enseñar como meneas esa cadera. Por favor, Que boa falta me claro. fai, por Dios. Menear esa cadera como... A ver como faz. Que estilo tendes, que chulo. Qué bonito, encántame. De verdad. Non coñecía, teño que recoñecer que non coñecía No, tampouco, esta no, clase de danza, de baile. Estou super sorprendida porque tanto ayer como hoxe encantoume, de verdad. Moitos parabéns. E destacar tamén que tanto hoxe como a onte os vestiarios están sempre moi coidados, os tocados, Que o traxe vos fai completo. estos tocados? Pois as nosas nais que curran bastante. Que benditas nais, Pois sí, verdade? benditas. Pero dentro da sencillez, porque non pode ser máis sencillo. Unha Estas cousa... nais colocando estas conchiñas. Qué maravilla, Que que me gusta decíades? moito A sencillez gústame, é que non pode ser máis sencillo e máis bonito. Sí, sí, Está sí. precioso. E gustame moito tamén a súa actitude porque si a cando acabou mirou para elas como buscando a aprobación, elas puxeronlle a man encima. Ahora tamén a túa maneira de reconocer o traballo das vosas nais, de verdade, a vosa actitude tanto dentro do escenario como fora é impecable. Noraboa, chicas, porque vamos, a min encantadesme. O próximo cambio que fago eu en xuntos, que veña a túa mai, calquera delas, e que me faga un tocado de estos. Quedaríache moi ben, Parada, Que quedaríache moi cambio, ben. por Dios. Parada non da puntada sin fío. Un aplauso para estas tres maravillosas rapazas. Os concursantes preparados, moita emoción, moita tensión. O último carro antes da final. Empezamos estas valoracións cruciais, Tania.
Bueno, chicas, a min, eu son, declárome hoxe aquí fan absoluta vosa, porque me gusta moito o humor que facedes, como interpretades, a parte que sodes super noviñas, tedes unha carreira por diante increíble. Espero pues ir a un monólogo voso, un monólogo non, unha actuación vosa nun teatro, porque vamos, a mí encantadesme, un 9. Empezamos forte. Rubén. Ainara, a mí o que máis me gusta que notese moito nas vosas interpretacións que bebedes moito do noso humor, do humor da terra e de outros humoristas da nosa terra que fan que o humor da Galicia sea concreto de aquí. Entonces eso hai que facelo que siga adiante e vamos, unhas mozas como vosotras é a mellor opción para que a cousa siga aí. Un 8, vale? Un 8. Eu quero felicitarvos porque sodes moi noviñas e que vos gusto o humor é maravilloso, porque sabedes que facer rir é moi complicado. Podíades estades nada, como digo eu, do pavo, podíades ser youtubers e estar todo por dentro do teléfono, pero non, gusta vos o humor, eso a mí me encanta, eu vos a dar un 8 esta tarde tamén. Un 8. 25 puntos. Arrancamos aí con forza. Imos con Tamara. Tamara, moitísimas gracias por achegarnos esta disciplina, de verdad, esta fusión que ti fixeches, porque, vamos, eu non a coñecía, sorprendéchesme totalmente, estou de acordo tamén con que gustoume moito máis hoxe que onte, e esa dedicación tamén, un 8 esta tarde. Un 8 para Tamara. Tamara, ademais de que o faz genial, eu agradezco moito que na túa interpretación este implícito as túas vivencias persoais e que incorpores nas túas actuacións esas cousiñas que móstranos un pouquiño máis de ti, vale? Tes da miña parte 8 puntiños. 8 puntos para Tamara. Tamara, admirable o que faz, encantóme, xa chulísimo moitísimo máis hoxe que onte. Hei de averiguar onde estás para eu dar unhas clases que tamén boa falta me faz. Eu esta tarde, un 8. 8 puntos. 24 para Tamara. Va, que asustadiño está todo. Imos con Martina. Martina, de verdade, sigo sin creerme que leves 6 meses, porque bailas, tes unha actitude no escenario, de verdade, noraboa, vas chegar moi lonxe, Acórdate do que che digo, vale? Esta tarde vas a levar un 8, noraboa, de verdad, por como fixeches. 8, Rubén. O primeiriño que vou a dicir, non é porque sesa de Cabral, pero sete veces, dixetes. O que quero dicir que non é por iso, é porque a chavala o vale. Entonces, 9 apuntados. 9 apuntados de Rubén, conexión Vigo aí total. Que sí, Martina, que estou de acordo perfectamente, que si o vales, tes unha sonrisa preciosa, pas igual que sea, esa alegría, xa contaxiades, que ese baile ten que salir, de que sea de 7, ten que salir de 10, porque o facedes xenial, e tendes unha alegría dentro do corpo que non vos colle. Eu esta tarde, Martina, un 8 tamén. Un 8. 25 puntos. A cousa está que ferve aquí. Madre mía, que tensión se nota nesta bancada. Temos que ir coa valoración de Berenice, pero se vos parece, para aclararnos na casa, un recontiño rápido de como vai a cousa nas valoracións que coñecemos hasta o momento. Ainara e Alba, as nosas cómicas galegas, 25 puntos. Tamara, a nosa bailarina, 24, empate ollo con Martina, aquí en cabeza, 25 puntos. Todo por decidir. Imos coa puntuación de Berenice. Tania. Berenice, non botes a man á cabeza, muller, que te marcaches aí unha capela increíble, o sea, eso solo podo facer alguén con tablas no escenario, O sea, que estás, podes estar ben orgullosa. Sí que é certo que personalmente a min gustáchesme moito máis onte, por qué? Porque te vin máis na salsa, máis no teu mundillo, entonces como que me o transmitías. Ao principio notábate un pouco nerviosa, pero aínda así fixéchelo fenomenal, vale? Eu vou che dar un 7. Un 7, Rubén. Pois agora que estaba falando Tania, eu creo que tamén pode ter que ver iso. Non, que creo que sí, que onte a vimos tal cual a súa salsa, creo que dominas máis o repertorio igual de verbena, cumbia, merengue, pero tamén teño que dicir que é moi arriscado que fixeches. Aínda así, creo que a elección do tema non foi de todo acertada. Entonces, un 7, vale, esta tarde. 7 puntos. Pili. Berenice, eu quero agradecerche que houberas cantado a capela, porque a veces é unha osadía, pola miña parte o que pido, pero bueno, quería saber hasta onde dabas. Eu creo tamén, como os meus compañeros, que estabas moitísimo máis cómoda onte. Quizá non acertaches moito hoxe na elección do tema, porque a veces arriesgar
ou tes moi machacao o tema, sabes, moi medido, moi machacao, a veces arriesgar é complicado e poden xogar malas pasadas, pero ainda así, eu quero felicitarche e vouche dar un 8 esta tarde. Un 8. E non chores, Berenice, que o fixeches genial. Canta emoción, canta tensión aquí. No, claro que no. Nada de chorar, virse arriba. Por favor, que esto pode ser un primer chanzo, quen sabe para qué. Bueno, imos coa última valoración. Agora mesmo temos un empate de 25 puntos entre as nosas cómicas, Martina. Todo por decidir. Puntuación para Tautiare. Tania. Chicas, sodes lo más. Ese xa o meu resumo, vale? Sodes lo más. Noraboa pola vosa actuación, noraboa pola vosa actitude. E só decirvos que vos auguro moitísimos éxitos. 10. Rubén. Xía, chicas, o regalo inda que ti estes de cumpleanos fixécheslo vos a nós. O sea que moitísimas gracias por este regalazo. Tedes un 9 da miña parte. 9. Pili. Quero vos ver na final. Un 10. Un 10. Está todo dito, Tautiare, a final. Rapazas, grazas por vir a Asuntos Parada. Ata pronto. E vos, vémonos a próxima fin de semana, porque a vida é mellor xuntos. Damas y caballeros, isto é Xuntos, os nosos talents. Dos cuerpos enlazados, un par de enamorados, flechados, sudado, sudor desenfrenado. Tú y yo nos miramos, nos besamos, besamos cuando hacemos el amor.